non fixeron absolutamente nada, salvo mellorar... Tras anos denunciando a precaria situación na que se atopa a piscina municipal de Outes, o BNG ven de presentar unha moción ao Pleno solicitando que se acometan os arranxos das deficiencias estruturais e a axeitada dotación de equipamentos. A piscina continúa tendo graves problemas que se derivan de fallos estruturais na súa construción e tamén outros que se derivan da mala xestión ou da pouca xestión que fai o goberno de Outes con estas instalacións. Así, podemos destacar como vai empezar un novo ano, un novo curso académico, vai vir un novo inverno e os usuarios van ter que facer fronte ou van ter que ver novamente como está plagada de capachos para recoller as goteiras que ten, non? Demandan ademais ao goberno local que planifique con anticipación un programa de actividades para proporcionar unha oferta deportiva de calidade aos usuarios. Queremos unhas instalacións da piscina de Outes nun estado óptimo. Óptimo en canto a infraestructura se refere, en canto ás instalacións e os servicios das mesmas se refere, en canto aos horarios e a programación das actividades que en nada van ter que dar comenzo e a día de hoxe aínda non coñecemos nin nós, nin o resto dos nosos veciños cales van ser. En canto ao persoal, os nacionalistas consideran necesario contratar máis traballadores, tanto para o xinasio como para a piscina. Tamén exixen un correcto mantemento das instalacións para evitar o seu rápido deterioro unha vez acometidas as reformas.